La esquecida vivía do meu corpo. Una pobre muller cunha filla de 25 anos que ten a súa vez unha filla de 3 e vive lonxe. Una muller xa ben madura porque ten unha filla de 25 anos. Una muller abandonada polo marido, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rutineiro, fai moitos anos xa. E así vive, entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentos, descontenta, apresada, indiferente. Vestida sen coidado, peiteada sen esmero, sen horizonte, soa, sen ilusión. E aparece Chesti, un parente remoto e que precisaba un documento que se expedía na miña oficina. E eu yo facilitei. Un parente remoto a quen non vira nunca e que vivía nunha grande cidade máis alá do mar. E, sorprendentemente, atopáchesme fermosa. Dixéchesmo, e no teu rostro lin que eras sincero. E foi un terremoto para min. No meu apartamento, pola noite, desvístome frente ao espello. E creo que tes razón, que o meu corpo é fermoso aínda. E gustaríame que o vises así, sen manto algún. E, nuna, entro no leito pensando en ti, para soñar contigo. E renace entre a escuma dos lençóis, unha esquecida voluptuosidade. E pecho os ollos, porque en soños poño neles os teus labios. Mañá convidarei a visitarme, a tomar unha copa, ao sair do traballo no meu apartamento. Tomaremos unha copa, e cando eu vexa que agora soou nos teus ollos, nos teus beizos, nas túas mans, farei o mesmo que hoxe fago. Decidida, tranquila, sen temor, sen rubor. Espireime, mas non ante o espello, ante ti. Nuna, mergullareime no leito, pero contigo.